O Concello de Ribeira vai homenaxear este ano as auxiliares de axuda no fogar no Día da Muller. O acto celebrarase no Salón de Plenos do Consistorio ás 6 da tarde. Como todos os anos, o Concello de Ribeira vai distinguir este 8 de marzo un colectivo de mulleres con motivo da celebración do Día Internacional das Mulleres. Se o ano pasado foron as amas de casas homenaxeadas, nesta ocasión van ser as auxiliares de axuda no fogar, cun acto que se celebrará no Salón de Plenos do Consistorio ás 6 da tarde, ao que está previsto a asistencia de 45 profesionais traballadoras, tanto en entidades públicas como privadas por todo o municipio. O evento incluirá unha charla dunha experta nesta temática, Grisel Sobrino, que impartirá a ponencia o rol dos auxiliares de axuda no fogar. Ademais, compre lembrar que a unha haberá a iniciativa do Concello unha concentración na Praza Consistorial destinada a manifestar o compromiso do ente local coa eliminación da discriminación laboral, económica e social das mulleres. De igual xeito, tras o acordo acadado cos representantes dos traballadores municipais, convidarase aos empregados do Concello parar a súa actividade laboral de 1 a 3, co obxecto de sumarse ás reivindicacións promovidas por distintas plataformas sociais a nivel internacional e nacional contra as desigualdades de xénero.